14 anos, cando estallou a guerra en Vigo. Pilloume en Vigo. Estallou a guerra ali. Recordo de que pasei moita fame. Quedamos incomunicados. Non tiñamos por onde ir, nin por quen chamar, nin nada. Non había tranvías, non había autobuses, non había nada. Eu vivía nun barrio que chamaba Marros de Ribadavia. Que había aí unha fonte que escoitei un outro día que chamaban os Toróns. E había un montiño ao lado que chamaba o Monte da Carallada. Algún vello ha de se acordar disso. E tiñamos ali a roupiña porque non había lavadoras. Nin había nada, había que lavar ao puño. E botamos a roupiña a clareo nun campiño que había ali. E eu fui buscar a roupiña, que a clareo, xa así entre, máis ben escurecía. E ao chegar ao montiño a coller a roupa, vi uns militares tirados, así cuerpo a terra, tumbados entre o techo. E a un levantouse e dime, a donde vas, niña? Tiña vou recoller a roupa que tiña aquí a clareo. Deja a roupa, salva o pellejo. Vete. E marchamos, cabrón. Despois, moito despois, cando nos pudemos comunicar e falar por teléfono, que a xente que había aquí quería saber de nós. E non sabía, porque estamos a levantar, non había nin teléfono, non había tranvía, nin había autobuses, nin había nada. Que ali era tranvías o que había, que non había autobuses ninguns. Eran tranvías como se foran trens, pero tranvías que andaban pola calle. Había raíles e todo, como andaban pola calle, que era a comunicación que había. Para trasladar dun sitio a outro. Que agora hai moito coche, agora hai moito autobús, e agora hai moito ben de Dios. Pero daquela non, e morrimos. Ali era un sitio que había moitos tiros de Dios, porque era un barrio de obreros. Todos eran obreros. Entón ali, como os obreros dicían que eran comunistas. Puxeron que eran comunistas. Un era de Franco, que outros eran comunistas. Entón os de Franco non querían os obreros. E era toda a noite de Dios e todo o día, pim, pim, pam, pam, pim, pim, pam, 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 a tiros. E nós dormíamos, aí onde estás ti, como, por exemplo, aí no suelo, porque pola pedra non entraban as balas. E nas ventanas poñemos un colchón de lán ou de borra, que antes lá non había. Colchón bons non había, que agora hai, agora temos de todo. E antes tiñamos unhas zapatillas para poñer, gracias a Dios, que as tiñamos. Íamos ás festas e tirábamos as zapatillas, e íamos descalzas. E chegábamos á festa e poñíamos as zapatillas no piso. Miña neciña quedou con 4 fillos. E 2 morreron na guerra. E quedamos 2 mulleres. Eu e miña irmán. Miña irmán morreu e agora quedamos mal. Vou fazer 86 anos, e mira. Que reclutaron moitos homes para a guerra. Chamaron moitos homes para a guerra. Como irmáns, como te contei outro día. Como traballaba con un home que era carpinteiro e era obrero, andaban perseguidos. Porque era obrero, daba a decir que era de izquierdas ou talá, como se chamaban eles. Entón, el, con medo, que estaban perseguidos, o pobreño marchou voluntario á guerra. E outro marchou chamado pola milicia, no tempo que respondía. E un morreu entero el, e outro morreu en Asturias. E daí a pouquinho morreu a descontiña a miña nai, co dolor dos fillos. Coño unha depresión e morreu, tiña 51 anos, e quedei eu con 17. E marchou para Vigo tamén servir. Servir un amo para ganar para comer, non había comer, non había nada. Non había nadiña. Os terratenientes, os que tiñan moito capital, agora están de monte, que agora non nos traballan, que habían de traballalos. Habían de coller unha corda, dalle ben para que os traballaran. Pois non esos mataban un porquiño, collían millo, collían patatas, e collían todo iso, entón comían. Eles comían, pero non vendían. Tamén non había casas, que agora temos unha paja. Agora temos unha paja, da cancha non tiña nada. Eu tive 2 filliños e non tiña que dar de comer. Non tiña que dar de comer, daballe fariña de millo, no muiño, que se moía, na fariña de millo. E a óleo que daba sempre a pedra.
que era óleo, o que chaman óleo de farina. Pois facían as papiñas, non había azúcar ni nada. Tiña unhas galiñiñas, vendía o jueviño, que me facía bate para comer eu, para eu comprar azúcar. E comprar un pouquinho de aceite para fritar o peixe. E todo iso foi como pasou a miña guerra. Pasei moita fame de Dios, moita. É dicir, comer comía, senón morría. Pero eu comía o que podía, unhas berciñas cocidas, mataba un porquiño ou un anaquiño de touciño, e así sucesivamente, porque criamos un porco. Eu tiña unha ovelliña, tiña unha cabra, tamén, para o loitiño para os rapazes, para ir facer as papiñas, para que comeran. E é iso todo. E despois, evolucionou a vida, acabou a guerra no ano 39, que empezou o 36, o 8 de julio do ano 36, e terminou no 39. Estes anos de guerra, pasamos moita fame. Pero despois ainda pasamos máis fame na prosguerra. E ainda había máis fame que na guerra, porque na guerra ainda había algo que comer. Pero na prosguerra, non, estaba todo decomisado. Non había nadiña que comer. E non había cartiños tampouco. Nin había cartos. A non haber cartos non había comer. E despois, fomos fervir. Encontraron un home que me quixo. E morremos a pouco tempo. E tuve que marchar para Alemania. Para ir dar de comer aos meus fillos que me morrían de fame. E para gobernar esta casiña, que só era este naquiño de baixo. Tiña un cociño, que agora esta cociña é grande que fixeron, porque tiraron cos habitacións. Agora sí, como era moito pesco, había moito pesco, sí. E había tamén os peixeiros aí, na Plaza de Argo. Vendían pescado. A difundida da miña nai vendía pescado. Que despois iba á montaña co pescado, a Cañiza, a Loneda. E iba, levaba o peixiño, cambiaba o peixiño por fariña e por un anequiño de pan, para ir a hora de comer a nós. Éramos 4, pois xa te dixo. E andaban, a peixiño despois daquela, a peixiño nos faltaba. Comíamos, porque o mellor peixiño que viña era guardado tamén para nós. Pero se hoxe comías unha sardiña inteira, mañán comías un anequiño, ou a cabeza ou o rabo. Andaban co contrabando que chamaban. Levaban chatarra, andaban coa parafina, tamén, coiros das vacas, que levábamos aquí para Portugal, e levaban unha cousa e traía outra. Por aí, no Río Miño, atravesamos o Río Miño, en matelas un lanchas, pero pequenas, non é lanchas como agora que hai de motorei no mar ou así, non, eran lanchas pequenas de madeira, de tablas. Pasaban para lá, unhas cousas, levaban unhas cousas a Portugal, e íamos a Ribadavia, buscar panciño, porque era moito máis barato, panciño, a maior de 3 días, non sabes? Que deixábamos, sobraba aquel panciño, e despois vendíanlo baratiño. E a Guardia Civil, esos hijos de puta de Franco, que non poden, ai, tú estás na garba, cabrón. Quitámonos o panciño, e eles levaban a mitad e o resto deixábanos a nós. Robámonos o pagos. E aquí, mira, aquí no tempo da guerra, estaba un pobreño dun home con 4 filliños, que tiña 4 fillos, era un obrero tamén. Daqui, veciño daqui, Aquí, cerquilla de aquí. Estaba, porque iso bajei ao Falange e aos requetés. Iso porque o Franco foi un criminal de guerra. Porque deu carta blanca, e ao dar carta blanca, tú tenme rabé a min, eu tinto rabé a ti, e tú mátenme porque tiñes máis poder que a min que te traer a jorra encarnada. Era o requeté. E era falancista. Entón, vengábanse de quen tiñan rabia. Se tías unha moza a mí me gustaba, tirábacha. E se non, carga a pared, 4 tiros, e que deixei nunha cuneta, e eu levo esa moza. Iso pasou aquí. Estaba esa miña a cenar cos seus fillos e a muller. E dixolle, foron dos amigos, eran amigos deles, eran amigos conocidos dele. E dixolle,
vente comigo que vamos a ir a un recado, que ya venimos. E dixo, eu estou a cenar coa familia, pero vamos aí un recadinho xa vimos. Imos enseguida. E levaron. E non apareceu hoxe. Apareceu aí en Fontebría, na Cañiza, nunha cuneta. E así pasaron moitas desgracias de Franco. Así que non falta de Franco. Aquí mataron moita xente. Moitísima. E ao principio traíanos. Os primeiros que morreron na guerra, traíanos. Que aí de água trouxeron 2. Pero como eran tantísimos que morrían, porque foi 1,5 millón de homes que morreron en España, porque foi unha guerra civil, que foi España con España, foi pai contra o fillo e fillo contra o pai. Porque eu pedía che a ti un cigarro e tu daban, pero no momento dixías que vai para lá, que eu vou para aquí, e tu matas-me eu, matas-te se modo, porque tiña que ser así. Que foi unha guerra civil, que non foi unha guerra unha nación coa outra. Foi unha guerra civil, España con España. Pai contra filla, fillo contra pai. E foi o que pasou aquí. Eu falo de aquí, de San Juan. É de Galicia. Falo de Galicia. Que non falo do estranxeiro nin de Andalucía, porque eu ali non vivín, pero aquí sí. E sei o que pasou aquí. E como pasou aquí, tamén pasou por ese mundo do Dios diante. Que tuvo que pasar. Porque como para non tanto que libertad ninguna. Isto é negro. Ai, non é negro, nunca é blanco, é de cuadrinos. Isto é negro. E tiña que ser negro. Calaba a boquinha. Amén, amén. Tiña que ser negro, porque o dicía branco, que non, porque se dicía o contrario, puñente cara a parede, facían un pelotón de eso, un pelotón que me echaban, e ausejaban, pola espalda. Que non nos mataban de frente, matábanos de espalda. Tan cobardes eran que nos mataban de espalda, que non nos mataban de frente. Nada. Queres máis, agora? E te valente a guerra. Ves? O que me pasou a mí. Nós non vivimos eso. Foi o que me pasou a mí, non me pasou a nadie. Pasoume a mí. E foi aquí, entre os nosos vecinos. E aquí asesinaron a moitos así, a tiros. Sí. Sí. Aquí na aldea. Sí. Veciños de aquí, non moi longe, de aí da vila. Cerquiña de aquí, de aí, antes de chegar a Arro. Había aí 2 que... Si podía xa morrer, os ten alá. Xa morreron. Teñen que estar no inferno porque no céu non van a estar. Fixeron moitas. Moitas. E na xentiña andaba a correr, vía a Guardia Civil e como cambia o lobo que viña detrás dun. Íamos a guerra a Portugal, non tiña máis vamos que nós. Portugueses non tiña guerra, non? Non tiña guerra, pero eran países que tamén vivía mal. Non estaba ben. E onde vives para Portugal? Quero poder para Portugal. Portugal era miño, e non viñamos comer aquí. E non viñamos, pasaba o contrabando para que levaba un peixiño para lá. Viñamos buscar o peixiño aquí a Arbo, a plaza de Arbo, e levaban as baterinas ou a nado. Cando podían, eles uns vigilaban e outros pasaban. En canto un vigilaba, outros pasaban. Un levaba para 4, 5 ou 6. Non sabes? Teñan que vigilar. Agora, a punta que eles vían que se podía pasar, pois os estaban a vigilar e outros pasaban. Arriscando a vida. Porque agora o río Miño leva un poquinho de agua. Agora leva un poquinho de agua. Para antes iba de monte a monte, Aí o puente ese de ferro que hai aí, onde pasou o tren. Ese chegaba, o río Miño, chegaba a Brandella do puente. Chegaba as casas que hai en San Juan, os primeiros casillos. Había que atar os acollos do viño con as cordas, senón o río levaba o fuego. Viñan de Sela, viñan de Arbo, viñan da estación, viñan de Correlo, viñan de Esqueliños, viñan aquí, todos porque había hecho moitas mozas. Había hecho un montón delas, todas ao mesmo tempo. As nosas mães deberon andar, todas andaban para allá ao mesmo tempo, porque non explico. Todos éramos no mesmo tempo. Había máis de 10 ou 12 rapazas. E éramos de bomber, non éramos feas.
A máis fea era eu, mira, e non nos fai agora. Sí, e veían todos os rapaces que pelicaban aquí, e os rapaces de aquí celábanse, apedrexábanos, os outros, que non querían que viñera por nós. E nós que gustábamos mellor de fora, porque os de aquí xa veamos todos os días. E para nós era unha novedade un rapaz de fora. E así, e íamos, cantas veces, nós, eu e unha mullerciña de aí debaixo, facíamos as zapatillas. As zapatillas que tiran a goma. Cando se gastaba as zapatillas, tiraban a goma. E nós collíamos as gomas, lavábamos as lavadiñas e facíamos zapatillas. Facíamos unha agulla no paraguas. Hai paraguas que teñen un buraquín. Aquí metíamos o fiño por ali e facíamos unha agulla e cosíamos unhas zapatillas de tiras. Agora das señoritas. De tiriñas, e levábamos na man e íamos as calcinas de que era. Por camiños a carreiros, que non había carretera, Non había carretera. Eran camiños de carro, camiños de cabritas, de cabras. E íamos esas calcinas pincha aquí, pincha colá, pincha aquí, pincha colá, e chegábamos a cerquiña da festa, e poñíamos as zapatilliñas para ir bailar. Porque non había outra cosa. Agora sí, agora tendo de todo, verdad que sí. Entón, e non nada. Non sei, eu moitas veces iba para o Peilán, alá para un monte grandísimo que era lá arriba. Que despois viñamos que ir á escola, íamos ao romper do día, e despois viñamos para ir á escoliña. E como non había máis con vestido, chegábamos ao monte, tirábamos o vestidinho, lavábamoslo, poñámoslo de riba dos toixos a secar, e cando viñamos á casa xa teríamos sequiño. E limpiño para ir á escola. E non nada. Non sei, eu moitas veces iba para o Peilán, alá para un monte grandísimo que era lá arriba. Que despois viñamos que ir á escola, íamos ao romper do día, e despois viñamos para ir á escoliña. E como non había máis con vestido, chegábamos ao monte, tirábamos o vestidinho, lavábamoslo, poñámoslo de riba dos toixos a secar, e cando viñamos á casa xa teríamos sequiño. E limpiño para ir á escola. Que hai enfrente, mira, aquela casa que hai enfrente, esa aí había festa rachada. E quen tocaba as pandeiretas? As marballas que nos, claro. Éramos raparigas, tin que ser nosas abuelas, seguro. E tamén fiábamos a roca, coa lán da ovella. Fiámosla lá, depois calcetábamos, e facíamos vestidinhos, chaquetiñas, calcetinas. Tiñamos que andar así. E non había con que tiñila. A lán. Sabes con que tiñamos a lán? Con que facíamos os vestidinhos para poñer. Que facíamos os vestidos, Todos calcetábamos, facíamos os vestidinhos. Con morjo dos peñeiros. Non había tinte, se o había, non había carta para comprar. Entón, para non andar así, con a blanca da lán de ovella, pois tiñámoslo con morjo dos peñeiros. Non sabes que os pinos teñen un morjo, un morjiño. Pois ese morjo, quitábamoslo, fervíamoslo, tiñamos a roupa. Aquí cultivaban o liño? Cultivabase o liño? Sí, en algún sitio sí. Aquí mesmo, aquí en San Juan, non. Pero en outros sitios sí. E tamén se facían vestidos de liño. E facíase sábanas de liño, que valían moitos cartos. E desas sábanas, facíase vestidos de liño. Eu acórdame que se veían batiñas de liño. Porque non había con que comprar a tela. Entón había que aproveitar o que teñamos nós. Non había tear aquí? Non, aquí non había tear, non. Aquí non había. E usted recorda o picote? Habería, pero non hai que hablar, non me acordo. Recorda o picote? Que era de liño e lán, mezclado? Non. Picote, que é picote? É unha tela de liño e de lán. Bueno, sí, que facíamos mantas. Sí, facíamos mantas de lán. De lán é de liño. Sí, estaban. Pero eso había unhas vellas, sí, que era aí para diante, que le chamaban
a seña Perpetua e a seña Rosa. Sí, sí. Que se tiñan un tear. E tiña un aleiro moi grande onde mallaban unha centeiba todo. Había moitas, había. E había lajares, que agora hai lajaretas, agora hai un mundo de Dios de adiantos. Daquelas eran lajaretas de pedra, que facían os canteiros. E había aí abaixo dos muiños, que nun muiño deses, chamanlle o muiño do avío, parece que era, movían a aceituna, con cabaliño, hacia a roda dun cof, daba o cabaliño para facer aceitunas. Había aceitunas, había, moitas non, pero algunha. Acuérdame que había un cabaliño que facía moi aceituna. Sí. Porque había aquí hai moitos muiños de Dios. Aquí temos moitísimos muiños, que moían todos, Usted recorda ir a moir ao... Sí, moitísimo. A ir co santiño ao lombo, cando levaba o millo, e iba a moer. Cada un tiña as súas horas que lle pertenecían. Sí. Hai moitos, hai máis de 6 ou 7 ou 8. Hai muiño, empezando lá na Balouta, cerca da Lomba, empezando aí, hai muiños hasta a Puente de Lomba, hasta o Rimiño. Todos son muiños. E aí no Puente Romano había 3, 4. Había o muiño da Ponte, había o muiño do Jato, había o muiño do Coto, e lá pola Maraña había o muiño do Campo, o muiño do Gallardo, o muiño da Aduana, non recordo todo, o muiño da Albada, bueno, un montón deles, por iso hai un montón. E todos íamos. A miña irmán tiña un muiño que comprou, porque iso era antiguamente dos vellos. E non comprou unha hora ou dúas que lle pertenecían, entón, naquelas orillas íamos moer. Íamos para ali, acababas ti, e moi eu. Acababa eu, moi o outro. Estábamos ao mellorcito da noite a facer unha muiñada. Despois, unha noite nun muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña inteira, iso sei que é muiñada. Porque andábamos aquí. Cada un muía o que tiña. Había que moía un ferrado, e había que moía 2 kilos ou 3. E non había máis. E aquí, baixo nas cortes, que non había cemento nin nada, era todo terra, salón. Fixamos un buraco grandísimo, e despois metíamos ali o chatarra, uns lingotes así de chatarra. Estaban a ir, porque viñan aí, casaban e pasaban para Portugal. Contar que me deron para un anaco de panxa me chegaba. Agora non había, se eu non tiña, o que tiña que chatar tampouco non tiña. Traía fiada e despois se tiña que vender para pagala, porque senón non hai cartas, fillo, non había cartiños, non había. Eu cobraba de subsidio, cando viron os rapaces, 10 pesetas. E desas 10 pesetas deixaba 5 para pagar o que cobra agora. Pagaba 10 pesetiños. Cobraba 10 e deixaba xa 5 para pagar a cota. Sabes? Chamábamos o subsidio. Pero non nos daban. Daban o subsidio dos rapaces, daban os 10 pesetas. E agora quedan centos de euros, E despois da guerra, que nos tiña, e gracias a Dios. O que tiña unha onza, que chamaban onza, que eran 100 pesetas. Ao ter unha onza xa que non era millonario, xa era mimado, xa tiña un mundo de dinheiro. 16 pesetas. Antes eran onzas, eran reales, eran chicas, eran gramas. Agora son céntimos. Así. Bravase un can de aceite, un canciño de aceite, que había nesas bombas, levaba a botelliña, sabes, un can de aceite, outro can ou un real de azúcar, outro cos pociños, xa aquelas 5 pesetiñas tiñas que repartir, porque
vendías un hueviño, vendías unha geliñiña, vendías un aniño, que vos faces chorrea para comer. Tiñas un pouquinho de viño, vendía o viño, a quen te compraba que bebías tamén, non podías beber porque te fagueche falta os cartos, porque morríamos de fame. E así. E hoxe vivos como millón. No verano pasábamos a pé. E íamos para lá, íamos nos portugueses, e os portugueses viñan para cá. E tiñamos namorado aquí e namorada lá. Oh, menina, você ten un namorado? Eu non. Vos, mas que quer ser miña namorada? Eu namoraba con ele e ele namoraba comigo. Era un día de Santiago Apóstol que faguían as roscas esas. Íamos a ver os dos remiños. Tiñamos ali o que é unha esplanada grandísima. Bailábamos ali. Os homens unha pena direita, como dixamos ti. E bailábamos ali, facíamos roncio, víamos por todos para cá. Non sei, a mellor íamos para lá, podíamos ir a pé. E para ir para lá, para que non caíre, collíamos unha cana de vino. Non sabes o que é unha cana? Bueno, grande, xa que os cavábamos grande e gorda. Entón enganchábamos unha nas outras e había unha que sabía nadar. Se caía e nadaba. E as outras íamos enganchadas na cosa, na chagamana. Sí. Tu mesmo que vas en coche, vas en unha moto, ou vas en bicicleta, ou vas como queirades. Agora andando non había. Que vai bien, os rapaces facíamos con dúas tabliñas, os rapaces, as raparigas non, con as tabliñas e unhas rodas da casca do piñeiro. Nas cascas do piñeiro facían unhas rodiñas. Entón poñían dúas tabliñas e poñían a casca así, andaban coa carrinha, unha empurrar por detrás e outra por diante. Unha bicicleta era a escada máis forte que había, dos rusos. Entón, traía un pescado para aquí, viña encargado de pescado, e despois marchaban para lá. E eu fui con esa prima miña. Que era sobrinha de miña nai. Era miña prima. Entón levoume. Ven aí, xa vir a rapariga, xa vir. Ai, non vai, que non vai, que me fai moita falta, que non vai. Era pequena. Tiña 14 anos, mira que grande era. Deixa vir a pequena comigo un par de días, deixa vir. E levoume. E vai coa boa sorte que me levou ata Llogar. E ali me ganhou, hasta que parou a guerra. E depois pude vir para cá. Irían-me buscar, claro, ou virían no mesmo coche, de pescado. Isto xa non me acordo. Non estaba llegando. Non voltábamos irnos para lá. Eles que iban, ¡ojalá que rabuda! E nós fañamos, portugués da pata redonda, fillos da puta, non podes com bomba. E nos comemos todos, ¡ojalá jalado diabo! E nós pensamos, quería que lle botáramos cantar. E le botamos cantar, non, portugués non me ronqueis, ni me toqueis a viola. Que eu xa fui a Portugal e Portugal non me namoro. E despois Portugal de patas redondas, fillos da puta, son terratenientes. E como nunca nos pasaron fame, eles comían un panciño e cando estaban fartos como burros, tiraban con el chan. E nós mirábamos para eles e xulai que me dera a min. Porque eu non tiña. Que fiña así. Queira Dios e a Virgen que non encontramos outra guerra como a de España. Que va que tuamos aquí. Pidamos a Dios, se é Zapatero ou se é Rajoy, pero que nunca cheguemos a ter unha guerra como a que tuvemos. Porque morreron millóns de homes españoles. Todos españoles. Non eran estranxeros. Así é que, por lo tanto, que non é iso, non? Había moitos falangistas por aquí. Pois cantaba cada paraje. Vale máis un voluntario a la porta dun cuartel que 50 requetés al mando dun coronel. Cantaba yo os outros. Na guerra te escuchou muchas cancións. Desde a cabeza de Franco vamos a hacer un balón para jugar los voluntarios en los campos de Gijón.
De las costillas de Fraga vamos a hacer un puente para ir los voluntarios de Pontevedra a Ourense. Sí. No veo canción de guerra de hecho tanto. Señor. Pero nos podían cantar, cantamos despois. Ai, non. E na escola de cando mataron a Carlos Sotelo, meu fillo, que é de Tui. Hai unha lápida grandísima, con Carlos Sotelo. Mataron a Carlos Sotelo, el más valiente de España. En el cementerio deja muerte a Frágil Barnett. Sí, sí. Había. E nós aprendíamos, pero cada día nos podíamos, non sei, podían cantar debaixo da cama, facíamos o exame de conciencia, aprendíamos, pues entre as amigas, cantar. Non se podía, non? Yo que vivía aquí, nesa casa, vivía nesa casa, e ao cuarto da Juarcito estaba na casa esa bella que está aí, que te tinha que comprar o meu fillo. E era aquela, o pobrinho do home, tamén tomaba un poquinho de pingas, sabes? E cagouse en Dios. Levou a Guardia Civil, levou a bofetada limpia dende aquí ao cuartel. Teron unha tunda que puxeron para pedir. Porque para cagar en Dios. E agora, cagamos hasta en nuestra madre. Se creen, non podíamos falar, nadiña. Estábamos nunha ditadura que non se podía nin abrir a boca. Con medo a que abría a boca e xa te collían por comunista e a hostia, xa te mataban e arrimaban a pared. A follada non hai, non aproveito de ler, mañá a muller unhas follaron a tamén. E como era a música? E pois sí. Eso era un botella de repimpín. A ver, bote. Ai, pois sí, hai o de repimpín. Aí callen todas. A ver, bote ya eso. Pois que, mira, a noite non veño, unha noite non é nada. Unha semana, mañá hai repimpín, iso sí foi bollado. Que se botou a canción do ripim, que é o que botou o cura de Louredo. Pero non damos, as folladas de noite non damos oír a ninguén. Mañan a muller e unhas follaron tamén. Unha noite non muiño, unha noite non é nada, unha semana inteira, iso que é muiñado. Miña nai deu unha tunda coa arra dunha peneira. Tiña vergonza mi madre que ven a xente da beira. Eu queríame casar, miña nai non tiña roupa. Casa a miña filla casa, con a perna tapa a outra. Miña nai por me casar, como non temos bolsa vacas. E agora costou que usara de unha cunca de papas. Non tiña outra cousa. E sí, eran as cancións que tiñamos nós, verdes. Non sabe ningún cantar portugués? Non. Nada, dará nada. Nada máis. O ano 22. O 6 de junio, en junio, o 22. Tiña un Capicúa. 22, 6, 22. Ves como me agardo? Sí. E tiña un mes cando morreu meu pai. Pero díjame o nome. Meu. Sí. Pero non se dixo unha comisión rural. Dixo, pero quero saber. Bueno, pois como lle dixo que me chamaba? O nome xa sabemos, pero os apelidos non. Que me salió, estaba na praza. Nunca non, Dios me libre. Non, isto é para nós, isto non o... No, que tendes un colegio de... non sei como dixo miña filla que era. Para a universidade era. Si, non sei qual cosa así. Non sei para... Pero era para un traballo. Un traballo. Ai, claro, para un traballo. É que a canto me va a dar a min? O que non ten a nós, nada. Porque eu tamén te que renovar a comisión, non? Home. Está a chegar pronto, chupachus. Bueno, vimos se temos unha empanada. Se nos outra. dan, se nos dan algo, non se preocupe que lle traemos algo. No. No, hombre, no. Chámeme pura. Pura que máis. O mellor dito, purificación. Que é o propio nome meu. Purificación. Ah, Non me dio os apelidos, yo ciego non. No. E este chamase San Xoán. San Juan de Arbo, provincia de Pontevedra, partido judicial de La Cañiza. Ala. ¿Ves? Todo completo. Levamos todo. Mira se me acordou, non me acorda. Tiña un diligente, unha labra non, que era o lajón. Que non había labra, non había nada. Despois, máis adiante, xa había labra, xa había bois, para labrar as vejas. Que agora hai arados, hai de todo. Hai presas, hai chachadoras, hai todo canto hai. Agora nada.
Antes para puxar o millo, andábamos das vedinhas con os pichos, caca, facer un buraquinho e meter o gelancino ali. Todo un día, que cando te levantaba xa non podías do río. Te venías máis morta que viva. E ir traballar un día inteiro, mellor unha tarde inteiriña, desde as 2 da tarde hasta que escurecía no verán, que no mes de abril os días son grandísimos. Viñamos de noite para casa, que agora leva un reloj. Son uns 8 horas, van para casa. Escapa. E nós era de sol a sol. E ao mellor de merendiña dábanos un menequinho de pan. Un menequinho de pan, o que tiña maíz, e 4 cereixiñas, así nunha puñada. Metíamos aquí na estralla, con pan, que peciña, que ferro. Xa andábamos, a traballar todos. Pois que andábamos, sachando un millo ben. Non me dedes pa porteira que a merenda logo ben. E a merenda nunca chegaba. Estaba mirando pa porteira a ver cando chegaba a merenda, pero naranjas de la China non había nada. Pero non sei, vote, veña. Bueno, pero veña. Pero sigo a. Sí, pasou segundo a ti. No, vou botar. É máis novo. Mira que é jodido tipo, Quen sabe son os vellos sempre. Sí, pero mesmo te aprendes dos vellos. Claro. Pois agora aprende tamén a obedecerme a min, anda. Pero a que nos contou outro día na Como era pedra. a música? A que nos contou na pedra outro día coas súas amigas. É que, para que Como era? Que non me acordo. A ver. Non me acordo como era a música. Eu non me acordo. Eu sei moito delas. Ponte unha calquera, empezamos. Son un muiño, non? Veña. Pois nada. Pero botelle música. Eu botamos la rebeirana cando viñamos de cavar e de che de fame para ir adiante. Pois bote esa música que botaban antes. Eu a música non a sei, a de aquí. As esfolladas de noite non dan proveito a ninguén. Manden a muller a unha, esfollar unha tamén. Ai non. Era esa. Mira como sabe. Era. Botelle Era outra. esa que te decía. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaninha inteira, iso sí que é muiñada. Non teño voz. Pero ainda canta, Sí que ten. Miña nai deu unha tunda, co aro dunha peneira, teña vergonza mi madre que ven a xente da feira. Eu quería me casare, miña nai non teño roupa, casa miña filla casa, cunha perna tapa a outra. Mira como sabe. Mira que non sabe. Miña nai por me casare, ofreceme bois e vacas, agora que estou casada debo unha cunca de papas. O jatero de Soutelo foi tocar a Santa Marta e no medio do camiño va un can roulla gaita. Mas que? Tírate desa ventana y no seas ventanera, que la Cuba del buen vino no necesita bandera. Me llamaste atrevido por subir por tu ventana, atrevidos son aquellos que duermen contigo en cama. ¿Qué más quieres? ¿De qué más? Bota se queira usted. Claro, Sabe poquito moitas. Moi ben. Cantos cantar? Eres una y eres dos, eres tres, eres 50, eres una puerta abierta donde todo el mundo entra. Usted bota picante, ¿Tú queres? Eu quero las, claro, eu quero las. ¿Quedó? Eres hija de Usane, ¿no? Home. Sobrina de un carnicero, el verdugo de La Habana me han dicho que era tu abuelo. Pero la primera Non se pode decir. empieza con una P y una U. Puede ser pura. Había gaitera, había cordonista, había de todo. Nós teníamos unha peña de todas as mozas daqui de San Juan, que éramos o menos 10 ou 12 ou 14, era un montón, porque todas, unha un ano máis, outro un ano menos, pero todas andamos na mesma banda.
as nosas mães andaban todas preñadas naquele tempo, non sei. Entón, traíamos un acordeonista que era de cicliños que chamábamoslo Fateira. E claro, escribíamosle unha, e a nosa contraseña era La Peña. Era a Peña, porque non viento. Entón, os mozos aquí de San Juan, os mozos de San Juan, non querían por nada do mundo que nos fixéramos o sarán. Querían nos bater a todo. Entón, nós, veu un día un portugués, que mejor antes portugués, que vivía aí adiante. E ben, e iso, mas este rapacito, que é o que pensa facer? E o outro, e iso, tes acá, que quero botar eu unha. Vou botar eu, alá, unha ribeirana. Entón, o acordeonista deu o acordeón. Señor, ti, eu sin facilidade, ti, non aquí, almozo de Cristo. Entón, ele parou, e ele cantou, pasei pola tua porta, estaba na horta e a obedecerem. Ó Maria, traz as coubas. Sabes que son coubas? Verdura, as berzas. Ó Maria, traz as coubas, que a panela está a ferver. E quixeron aguantar follón aí. Hasta que virei un guardia e todo. Non querían, por nada do mundo que nos tomáramos mozo. E o guardia deixaba facer o serán, a Guardia Civil? Bueno, dentro do que cabe, me llaman porque había aquí guardias que eran bons. Había bons que eran uns cabróns, os vellos eran cabróns. Porque unha vez estábamos no río Miño, aí con a merendola que fixéramos na juventud, os rapaces e as raparigas de aquí, traían unhas roscas e todo no santo que é o que se celebraba aquí. E chegou ali a Guardia Civil e que se nos guardos. Entón, nos que lle deron a merendiña, lemoslle a merendiña, nos quedamos sin ela, e non nos levou ao cuartel, se non levámonos ao cuartel. Pois para esa rupia ali, era unha palmidama. Non, é que porque a mellor amaban un follón, porque non querían, as mozas non lle facíamos caso, queríamos los de fora. E eles é como que nos mataban. Claro. E cantos anos tiña vostede cando facían os seráns? Tiñamos, 17 ou 7 anos. Pero foi despois da guerra, non? Ou Sí, durante a guerra? sí. A guerra foi mal 36, tiña eu 14. E eu tiña 17 ou 18 anos. Durante a guerra non se facían seráns? Que va? Achou, María. E cando se deixou de facer o serán? Cando se deixou de facer o serán? Eu sei, xa cando... Era maior xa usted? Xa, claro, cando xa a juventud me empezou a marchar de aquí. Aquí non había seguir un ano. Eu marchei. Estamos en Jarce Barbón. Ali en Santiago de Vigo. Conoces o Santiago de Vigo? Pois naquela televisión de Santiago de Vigo ali. Está ben. Desde o balcón da miña casa sentía a misa. Logo te medo. Falme un carnet de identidade. Non será Falme García? un carnet de identidade falso, veña a Jorge a buscar. Pero usted é García. É García. Que dixo? Usted apellida chamase García, non? No! Como é? Ai, un número que empeza con R. Rodríguez. Ah, carallo, que lo cojo no pasa. E o seguinte, por que empeza? Ah, con E. Con E, Esteves. Esteves. Como? Estevez. Ah, ya me lo sabedes. Está segura? Segurísimo. Sí? Purificación Rodríguez Esteves. Ai, me cago no hombre. Moitas Ai, caballera de San Xus. A caballera de Ramada. Naquela carballería perdín a miña navalla. María Resniu con cinta. Na carballera de baixo. Porque lle picaban un cutazo que levaban os rapazes. Sabe moitas, Ah, pues, picaba yo. O toxo, picaba o toxo. Picaba yo toxo no rapaz. Tu anai me la miña, queda no río rifando, por culpa dunha jaliña que tiñamos con Juan. Ves? Sabías esa? Sí. Esa Me sabía? la contou outro día, na pedra. Tamén te contén? Sí. Entón? Ai, que cara. Pero non me acordaba. Na pedra. Na pedra da Valare. Esa. Ali. Fomos á pedriña da Valare.
Pero ali estaba acompañada, con tres vellas. Sí, como se chamaban? Un é Elvira, E a outra? Felicita. Felicita. Non tinha mentira ninguna, sabían de gorra. Non había cortes nada, cortes na casa. E aí bajei un cuchillo para o porquiño ali. Era a calefacción que tiñamos, para nos cantar. As ovilliñas, Claro. en baixo na corte. Cantábamos, que non era cemento isto, Non. era de tabla. De tabla de piñeiro, que non era desa tabla labradiña, ben feitiña. Non, era conforme viña do piñeiro, cortaban a serra, que estaba. Entón, estaba con o ciño para arriba. Cando estaba san, ainda non tiña dúo, pero cando tiña buraquinos xa, a tabla que se picaba, curvechos picaban. Entón, tiña buraquinos e demais, con o ciño para arriba. Viña calorciña e viña de arrasto, tamén, algún cheirín, tamén. E os colchóns de que eran feitos? Os colchóns de que eran feitos? De foliatos, das espigas. Sabes como é as espigas? Pois tiraba yo o fiato, menos do sacadiño, e despois había que... Só tiña un buraco. Colchón só tiña un buraco no medio, para revolverlo. Agora non, agora hai colchón non. E non tiña pulgas, follato? Pulgas non, pero chinches a veces tiña bastantes. Pulgas non. Bueno, algún pulgas tamén había, porque os rapaciños tamén me xaban na cama. E que non había dodotes. Ao non haber dodotes, eran trempiños, ou por míos para contra o vello. Unha camisa velha do home, ou un calzoncillo. Agora hai dodotes. Este non sirve, ao contenedor. Aí vai outro, ao contenedor. Ala, ouros que máis están para ali, ouros que se desterran. Antes había que aguantarse, non había máis. E lavar, lavadinho. E nos caclareo. Puña aquel coireño limpiño ao rapaciño, cando, en parte do cociño. Sí. A veces estender tendales de farrapiños, que había unha cordiña fora, non había cartera, non había nada. Estaban aqueles terpiños ali, limpiños, sí, pero terpiños. Agora xa non hai iso. Agora xa vai na clareo. Temos lavadora, temos secadora, temos lavavajillas, como a que ten aí a minha filla. Temos hasta a cerámica. Nos temos aquelas leireiras, cabrallo. Un frío no inverno, aquelas cabacas de carvalho, aquela fogueira com as carranchadas abertas do lume, para cantar as perninhas. Por isso havia tantos filhos, não sabes? Antes havia muitos filhos, havia matemáticas que tinham 4 a 5. Porque como não havia ilusión, não havia nada. No inverno, com frío, ia para a cama. Não havia que correr. Non se facía nada. Fajes magias. Sí, é verdad. Non había. O salía daquela... Que era lareira, que non había cociña de ferro ni nada. Era unha lareira de pedra. Había unhas trepias así para poñer os cacharriños para fazer a comidinha. Que agora non se mancha un cacharro. Estás tu boa. Agora non se enforrusca. Coisa vai enforrucar, non? Era aquela frega, aqueles cepillos de alambre, veña, frega, para que sacar aqueles sarténs. Agora nada, agora é un mundo iso. E as sarténs eran de rabo largo? Entón, claro, calquera. Tiña que ser así, porque senón queimabaste. Porque a fogueira está por baixo dunha estrepia, de 3 pés. 3 pés destes. Tiña a sartén con aceite. O aceite que non vaya, nin ve nada. Así que, por tanto, nós somos traballadoras, esperamos marmotas. Entón eu, claro, eu andaba era unha casa de moito postín. Eu era doncella, e tiña cociñeira. Andaba toda perfilada, como o uniforme, a miña cofia, todo almidonado, un mandil todo de boletitos moi bonito, e tal. E dixeme a señorita, mira, vas a la estación e llevas este paquete. E de Celta, do Celta Velho, que non tiña canción do Celta Velho. E llamas por Celta, por Paíño. Eu, como a loca, entre colocou o dentro, pero o porteiro
que había porteiro, non me deixaba entrar. Ou tiña que ver comigo ou que se meter comigo, porque eu estaba do ben ver. Entón, díxome, non se pode pasar. Señor, ai, é como non se pode pasar, pasa todo o mundo. Dixe, non, pero tú non podes pasar. Entón isto apita o tren. E se non pode pasar, eu paso agora mismo, bum! Dou un burro ao home e escapé para dentro. Eu tenho a porta como un cabalo, que eu estaba no mellor na miña vida. E dixen, entón eu vou pola andén adiante. Paíño, paíño, Celta, Celta, sabe, non me todo as ventanas. Dice, toma, este paquete para Carlos Arián, que te está esperando na estación. Gracias. Que tenga suerte, gracias, guapa. Bueno, e vim a casa. Acordo, que tamén me acordo. E tiña un can, e sempre iba a pasear. Porque era un can dun barco que se fundiu nas Illas Cíes. E solo se salvou o can e unha rapariguinha. Vos non vos acordades, pero acordame daquela. E o can somos nós. Era un can moi bonito, tiña o peliño todo rizo, moi bonito. E o can sempre salía tocaba a min al barco, dicía, por favor, a mexer. E o lacero se metía dentro, decía este carón, porque cando me colleu o can, sempre lle daba unha propina grande. Entón sempre estaba esperando que eu salía do portal para me multar o can. Señor, antes que vas a apañar que vas a ver que és o meu. E un día, cando me cansou, viña atrás de min, tens que dar el perro non sei que non sei cuánto. Señor, el perro non te lo doy. E non lo llevas cuando da la gana. Sí, que me la tienes que dar para que non sei que non sei cuánto. Eu levanto de man, cerrajo yo un hostia, como un consejo de televisión. Toma, toma ti o can. Agora vai uno jefe que te dé a propina, corre. Chega a casa e dice, normalmente chega a casa e dice ao jefe, pero usted que hizo en la calle? Si yo no hice nada. ¿Usted qué hizo en la calle? ¿Qué le hizo usted hacer en la calle? Eu esa la móvil e fixe nada. Usted le pegou. Se eu me deu bofetada e me decía máis. Pois, por que eu sabía xa? O jefe. E eu non te chegara a casa con él. O jefe sabía que eu ia bater o outro. Que dicían que non había nin pan para comer, nin roupa para vestir. Eu que sou un familiar meus, e eu, mamá quería me dar unha chaqueta ou así, había que comprar de saco de alpillera, de sacos que veñen hoxe as patatas neles, deses sacos. Lavaronos ben lavados, e levaronos a unha costureira, e preparou un traxe pintado de azul. Sí, como se vestía a xente? Con roupa, que dormía na cama, con toda a roupa da tea, os teares. Agora hai os teares para tecer roupa moderna. E antes era de liño, que se botaba na finca, pero había que amarrarse. Para arrancalo despois. Para arrancalo e para traballalo. Porque había que sembralo, regalo, e amarillo, coa coca, e o que dá a liñaza, que vai para moitos medicamentos. E despois facían sábanas e mantas. As sábanas para botar, como se botaron a sábana de algodón ou de... É malísimo. As sábanas que hai hoxe que se venden, non sei se haberá boas, haberá, pero ha de ser moi caras. A sábana que hai de Terjala, desa porquería, diso que é todo, que leva o gasoil e todo, esa sábana é malísima para a piel e para a salud, para todo. Antes era todo, facían uns teares na casa, agora xa debe pouca nos teña, pero ao lado da miña casa onde eu nacín, había unha señora que fiaba desde a mañana hasta a noche. E tecía. E tecían, ela e as fillas. E por baixo, unha sábana de liña, por riba outra, despois as mantas, de lana de farrapo. Co liño facían a ordiñeira, o forte, e despois unha, como lle chama a lanzadeira, que botaban de un lado para outro, porque eu era pequena, iba para ali. A lanzadeira era que tiraban así por baixo, pero era para ir tapando, era para ir tapando, era bonito. Porque iba a costar. Ainda hai algunhas desas
Eu tiña aí unha manta ou dúas, non sei se André. E así o pan collíase, pero traballábase moito. Pan de maíz. Pan de millo, pero cando non había pan de millo e escaseaba, comprábase de extraperlo. Os panaderos, en vez de llos dar por ración, Había pan no nabo. eu acordo a ir buscar o Non había. aceite, o azúcar de racionamento. Dabanlle aquilo para a xente que había na casa. E foi unha panadería que agora, non, ainda hai Santa Cristina aí arriba, e había para aí centros de personas. Ah, cola. E sacaban o que lle habían que dar para venir nos extraperlos. Anos de moita miseria. Porque... Que famiña pasamos e moitas mazán rillei eu. E agora non Ai, saben... non digo mentira. No, e agora non saben o que ha de comer, ni no que ha de vestir, non se pasaba polo río. Despois onde vemos no café últimamente, No café, na os extraperlos chatarra. aí no río Miño, nas patelas, E como facían? como facían, dentro das patelas. Traían por todo Nos atravesábamos aquel coto, que atravesábamos os cargados, por aí abaixo. Ao mellor con E viñamos 10 ou 12 homes cargados. Desde vida, de cerca de árbol. Despois viñan a buscar o café aquí a outros lados e levaban os tostaderos de aquel chico de Porriño que viña moito aquí, Luís. Sí. Levaban os tostaderos que hai por aí cerca, eran de... Café, Pero se eu teño debaixo da memoria, non me ven. se cambia de Sí. se cambia de... O crudo. E o outro viñan bolsas de... Como se viron falar... Pero bolsas de papel, nada de plástico. Pois había o café Sical e o outro, que como era. Había moitas clases de café. Non, que me dera a min tantos miles de euros como miles de euros, Como miles de café vendemos. Era según houbera a ocasión de pasar. O café había que pagarlo, viña en patelas. E despois ter para aquí. E tamén había que pagar aos guardias. Sí, Todos os meses. un tanto... E despois salían na mitad do camiño e tiñan que levar un par de bolsas para justificar que traballaran. Un no papo e outro no Nos, alá por Rubiós, nos salieron aí atravesando que viñamos hacia o San de Medio. E nos saliu un guardia que ese sabía que nós que pagábamos. E rompeu unha perna e tuvemos que darlle uns kilos de café para que o lle arreglara un curandeiro que había. Tiña que vivir, non roubar, ni matar. Non roubámonos a nós, que viñan atrás de nós e vigilaban onde pousábamos. Enseguida se nos viñan roubar un saco ou calquera cousa. Bueno, aí adiante, aí escondíamoslo case sempre para chegar e almorzar e despois ir a repartilo. Agora... Cando chegábamos alá xa non estaba. Agora o que... Que era unha vida... Non me dice que fan, pero lemos feito. Pero moito non lemos feito. Ni un deles. Ni un deles. Se o fan, se buscan é para eles. Señor riquísimo da miña terra, que foi de fianza dun señor a un banco, aquele que non había Bueno, fianza xa é unha E responsabilidade. dixeronlle, pero usted onde vai? E menos mal que chegou ali un señor, todo rachado, eles todo rachado e todo, sabe Dios como. Claro. Pero era o máis rico que había no pueblo. No, pero... En esto. Sí, pero papá non lle dixo de rico nin de nada. Pero non dixo tampouco. El Ele estaba na fora, No. na caixa de ahorro, ao pé do banco. E chegou un señor, outro, un terceiro. E dixo, date caladiño que ainda ten para comprar todo o banco, Mira, pero meu pai faloulle máis ben. Non é porque fora meu pai. A conduta dos homens que non estaba... A abuela, a nai de meu pai, que se chamaba Mercedes, acórdome que tiña as saias que se chegaban aquí. E a por baixo, as sinaguas, hoxe non trae nada, trae unha fajita e a braga ou iso. A inagua acompañaba tamén. E outra cousa, que pasaba antes, que yo había que explicar agora, que la mujer que tiene que ir virgen al altar. Bueno, eso era... Pero aquí arriba, para amparar o corpo, como lle chamaban? O colete. O corsé. O crocé, aquí apretar o peito. E chegaba aquí abaixo. No, chegaba aquí. No, Eu teño tanto unha. no. Eu teño unha. Bueno. Que chega desde aquí, desde baixo das tetas. Eu ainda non vi a luz. Sí, sí.
Picotes. Era como un saco pola cabeza. No. O picote era un pedazo era de lã. Lã de liño mezcladas. Sí, Había- era de lã, tiñido en negro e facíanlle Eso había de moitas maneiras. todo alrededor unha moldura no mismo tear. Sí, xa se facían. Sí. E aquí unha carga fruncía aquí e aquí facía unha... da corga do río, da fronteira. Ora era bicas quentes e frías, de 40 kilos. En directo, outras Anda para cá tamén, España. Para España foi até cair. Para outro, non era para mí, era para outro. Que fosse español, que fosse galego, que fosse ou portugués, eu levaba e eu gañaba o meu, de 40 kilos, as bicas quentes e frías, ahora, daqui da raya. Do resto va nada. E ocupeime sempre do traballo meu, porque era albañil, hasta aquilo, o que é que, ás noches, facía aí en Purrafolas, da parte de España para a parte de Portugal, facía 15 e 20 cargas, até horas da cena. A depois, pasando de horas de cena, ia para a cama, comía e ia para a cama, e para outro día, traballo, e depois para outro día, outras tantas, até que ao cabo da semana traguía os cartos que traguía das cargas, non precisaba do outro. Dá para manter, era meu, ou 20 kilos, mas nunca collí un carabineiro á minha frente. Eu andaba sempre. Cheguei a que fui aquí ao Couto, aquí a Pontevedra, aquí no Couto. Tivemos unha noite que eu perdíma no camiño, entón cadei até de mañán, adeitado, era xeada por un lado, xeada por outro, aquí en Quintela. Pero non congelou. Non apareceu nin carabineiro, nin nada, nin coisa, eu tranquilo. Outros días lá ven eles da volta, e eu peguei, digo, si agora como é coa miña carga? Coño, mas eu claro como chimpraba, e eu ia a xeada non pagaba de min, a xeada non pagaba de min, e dísele eu así, e agora como vai ser isto? Ai, vai un contigo, a tu veña, e lá fomos e vamos lá máis perto, e eu gañei a carga igual. Naquele tempo de ganar nunha noite aquí, só até ao río, desde Lourdes, a capela que hai ali à frente, até ali às Ranjas, eu frente a Quintela. Non te pones na frente para eu cheguei a ter 300 escudos, 300 escudos naquele tempo, cuidado, das cargas com o continente, quer dizer, havia aqueles carroças de três coisas e trazia o chofer, que era um guardia, não é? E ele vinha também a coisa, uma moto daquelas de três coisas. E eu, claro, como estava documentado, então cheguei ali aqui para lá daqui de coisa, quem vai para aqui na notária, à frente da notária, isto aquilo, não é? Coisa. E então ia coisa com os homens para ir outra obra, não é? E eles então, mas pararam-nos aqui até por lá aquele portal. E, ei, valeu, eu peguei, cara. Antes, bom, lá vem ele. E que te punheris? Lá vem ele, o guardia, não o
chefe, o tenente. Lá vem, e eu para dentro da casa. Vai morrer longe. Não para frente, para dentro da casa. Então diz assim, ei, entra para cá. Parei, eu e 3 homens, vem para cá. E diz bem, assim, documento. Aqui está. Diz ele assim, e aqueles? Aqueles ainda não ganharam para eles. Quando eles ganham para eles, eu vou com eles ao resto. Porque não sei se quedam, se vão. Essa aqui, temos que lhe dar uma semana. E diz ele assim, sim. Uma semana, sim. Pronto, lá foi. O trabalho não se resolveu, porque havia lá uma pega ali em Deva, havia uma pega lá com um vizinho, ou isso aquilo, que agora, com o carabinheiro e o vizinho que nós íamos. Aí sim. Então, como é? Olha, vem-lhe para a bodega. Lá fomos para a bodega, comemos e volvemos, e digo assim, bem, o trabalho fica assim, porque esse que era um carabinheiro. Então, coisa, quer ir para isto, para ali, que vai ele até para o caralho, e digo assim, pronto, pois olha, deixa lá. Eu, para mim, não me paro das partidas porque tenho na frente o trabalho. Só que não tenho o material mais, se não é hoje e amanhã. Agora, pronto, lá viemos embora. Nem carabineiro, nem um caralho, nem coisa. Olha, nunca mais. Me perguntaram mais. O carbineiro que era mau, o negro. O negro, juntámos-nos aqui em Padranha, ali no comércio, numa taberna. Era outro carbineiro, mas estava reformado. Então ele, diz ele assim, o novo, um carbineiro novo, ainda trazia a brocha. E diz ele assim, quem é este? Diz, quem é este? Posso te trazer E diz ele assim, oh, este é Francisco. O Francisco. Tchau. Diz assim, Francisco para ele, diz ele assim, é melhor este é mais galego que o teu. Tchau, José. Olha, a resposta que ele deu. Eu trabalhei muito, até pouco, não é? Bueno, Graças ao Senhor, estou no que é meu. para vivir. E com 6 filhos. Hã? Com 6 filhos. E uma neta 7, que a criei. E o pai e mãe e a mulher 9. Olha lá. ¿Usted cómo se llama? Arturo Manuel Cerdeira. ¿Esto cómo se llama este lugar? Isto aqui é a Ferraria. Pertence a Monsa... A Passo. Melgaço. É aqui. Eu pertenço aqui. É Passo. Isto é Passo. Pertence a Melgaço. Daí para cima, a Melgaço, que eu nasci em Melgaço. Eu estou em Passo porque fiz a vida em Passo. Mas eu sou de Melgaço. A vida 4 anos, são 7. ¿Y cuántos años tem, se puede preguntar? Quem eu? Sí. Quantos anos tenho? Falta-me para 80. Já viveu muitas coisas. Chega, não chega? Chega. Fui à... Ainda que vivir mais. Fui à tropa, fui coisa, fiz 8 meses de tropa, no serviço militar. Os meus documentos tinham todos. Mesmo os da lá. Entra de pagar ao barinho. Quando me falharem, só chego ao resto e tira-me. Eu se perdi, tira-me. Eu obrigado a tirar-me. Eu sou galego. Non recorda como se enterou de que empezaba a guerra en España, non? Era moi pequeno. Claro, él non... Mas acorda-me. Acorda? Sí, desse tempo, sí, que eu tinha 12 anos. Porque os falanguistas, e o meu pai, claro, não tinha documentos, ou isso, aquilo. E fomos para Friães de Deva. Então o pai do Dom Artúrio, que era o meu nome, o Dom Artúrio,
de Frianza de Eva, polícia. Era o Dom Artúria, era o Dom Luís e era o Dom Artúria. Depois vieram aqui para a ponte. E se passou um certificado para o meu pai poder trabalhar. Não é? E quando via sobre os balanguistas, ou viste aquilo, a perguntar-lhe, ele apresentava aquele papel. Que nós fomos fazer lá um trabalho a ele. E ele, claro, contente com o trabalho, o artista também era bom, o meu pai, cuidado, é? E então passou num certificado. Quando eu ia a passar o regato, vem o carabineiro, o Agostinho d'Agra. Ia uma vizinha nossa daqui de baixo, com obra, casou-te, recuaram. Assim que veio um carabineiro a passar. Ele disse, buenas tardes. E ele, bueno, apanha, amigo, o carabineiro outro, o colega estava em cima, das alminhas. Chicotada, partiu aqueles ovos todos, ela até se mijou a entrar por a casa adentro de um que está ali que é filho. Não, fez uma tortilha. Do Júlio Farroco. Mijou-se toda e chegou ele ali, a queria entrar e disse, aqui que manda na casa. Mas mijou na casa toda. Com tanta chicotada. Passava por baixo das pernas dos grandes, só trazia uma carga de cada vez. De banana, de massagem não. Ainda andei lá muitos anos. Mas era quando havia aqui embaixo, aqui esse vídeo. Havia aqui aquela canetinha era muito estreita. A gente ia ganhar os carros. E os outros, claro, eram mais fortes. Claro, trazia mais cargas. Eu trazia uma de bananas, das massagens não trazia bilhete, trabalharam, mas foi aqueles dois ali da Cliente Chá, Quintão, aqueles dois, que eram dois velhotes. Eles fizeram trazer as cargas todas a ver do regato, que é ali o cascarrão, ali eles carregaram todos ali, e nós escondidos, apanhei o frio naquela noite, estava com uma força do pai. Fui com a minha mãe em Mondariz. E antes, claro, a vida estava mal e não havia dinheiro para jornar na plaza. E ela levava 20 quilos de grão para vender. E claro, ali naquela beira da praça, estava aquela gente com aqueles sacos de grão para vender. Só que naquele dia ninguém vendeu. Só sentiram uns tiros pela plaza adiante. Então eu via antes no meio da praça, nos sítios onde vendem as peixeiras. Tinha-se as peixeiras como o dinheiro era dessas moedas, não havia papel como é agora. Punham-se pousados no rebelo banco. Depois vem um parvinho. A gente estava por ali adiante, como sentiu aqueles tiros, fugiu. As peixeiras escaparam todas. Nem sequer colheram os cartos, deixaram-os cadarem. Acabaram para aquelas colheres abaixo, pinchavam para ali abaixo, tiraram com uma mulherzinha e saíram para um braço. Naquele dia, foi quando estallou a Dona Guerra, se estallara um dia que no mesmo dia, pero e Mondariz também. De Mondariz, era daqui, mas porque sou de Mondariz. Vieram buscar a casa, a levar-no para adiante e mataram. Pintaram-lhe um Jesucristo. Mataram chamamos nós aqui, ali cerca de Moriscados, para arriba da fábrica de Guiços, no Rio de Alves. Sentiam-se aqui os tiros. Mataram ali muita gente. A outra vez, estava uma tia minha no moinho lá embaixo. Entrou-lhe um homem pela porta para dentro e ela assustou-se. E ela raçou-lhe a mim, como é que fazer este homem? A senhorinha, numa descubra, que eu vinha escapado, vinha por mim para me matar. Mas mire,
deixa-te estar aqui, que vou à casa, traes a roupa do meu filho, vistes uma roupinha, mata e deixa de encanto, não sei, bem, à casa, levou a roupa do filho, e ele caminhou a roupinha, depois marchou, depois não se soube mais dele. E aí no matadeiro e no moneirista, no relacionamento, passavas uma fome negra, nós nunca passamos fome, porque na nossa casa sempre se colheu muito milho, colhíamos os canastos de milho. Então, acorda-me que havia unhas do balneário que vinham para comprar o grão, então davam-lhe patadas ao saco. E diziam-lhe, ai, quanto queres por isto? Naquele tempo, mira, valia 2 pesetas um saco de grão, e tu, quanto valia? Davam-lhe patadas, a minha mãe pagava-lhe a rádio, então elas, claro, como era um tempo malo, levavam um anaquinho de pão de milho daqui e comiam lá quando tinham fome. E então diziam, mira a comer o pão dos cães, que não estava no balneário. A por sorte, quando houve guerra, vieram as mesmas pedir-lhe pão a minha mãe à porta. A minha mãe deu-lhe muito pão aos pobres, ainda me acordo que vinha umas de lá de Celeiros. Ainda não é muito como conheceu uma filha desta mulher, que não tinham nada com que se manter, claro, não havia rancinho nenhum, requisavam tudo. Vinham à nossa casa para a minha mãe vender-se o grão. Naquele tempo já ia o grão, naquele tempo ia já o grão a 12 pesetas, naquele tempo. Claro, já era um serpão cada mês. A minha mãe só vendia a 6 pesetas. Então vinha aquela mulherzinha, por sorte, quando vinha aquela mulherzinha, tinha um rebanhinho de filhos, minha mãe a cozer naquele dia, abria-lhe a porta ao forno e dava-lhe de comer, fartávamos aqui de pão. Depois então lhe mandavam uma de pão para a casa. Era uma porção. Puxaram uma lei de, às 9 da noite, de não poder estar fora da casa. E nem se podiam ter as luzes encendidas na ventana, se não ter as ventanas abertas. Era uma lei de mala que puxaram. Depois, nós que nos deu, depois uma vez, fomos ali para uma vez que nos está agora o grupo escolar, tínhamos ali uma vez, tínhamos ali sentia, fomos buscar. O meu pai era alcalde do barrio. Vinhamos de noite, a minha irmã éramos a echar todo o dia de Deus. Depois fomos do meu pai, mas da minha mãe, para traí-lo sentia para casa. Claro, vinham uns poucos de moços para aí que vinham, sentavam-se aí, com o tempo não havia carteira, que havia um caminho, puxaram-se ali a falar com nós, puxaram-nos ali a cantar, porque nós andávamos com as raparigas a cantar, e os moços a cantar com nós aí. Não sei como miro bem a Guarda Civil, sentimos a cantar lá a minha sobrinha, na Guarda Civil, lá se me perguntaram quem era o alcalde do barrio, e disse-me que era o meu pai. Claro, entraram pela porta para dentro do meu pai melhor aos pés, estava-se a descalçar. Ele dizia, meu pai, ai Deus mío, você é alcalde do barrio? Sou. Pois diga-me o nome desses que estão aí, que ou vão pagar uma multa ou vão ir presos. Disse meu pai, não, homem, não, pagar não, sacudo os para adiante. Mas, meu pai, eles fecharam. Comprei arriba com um borralho, a bater na gente, nós escapamos. Foi tudo para de roda, escapamos, escondemos aí embaixo na junta. E uns que havia aí, uns que já morreram, marcharam, escaparam todo para lá adiante. E havia uma trecheira cortada, a Guarda Civil a correr por deles, pero a Guarda Civil não contava com aquela trecheira que estava aqui no chão, amanharam-se ali, a mente se escaparam. Eu disse, e os serãos? Aqui os serãos deixavam-nos fazer. Deixavam-nos fazer porque é que esta paróquia sempre tive a zona de não fazer guerra, que agora já somos mais revolucionários. Ao tempo não. A nós deixavam-nos fazer serão e aos outros não. Para adiante das paróquias não. E a nós se fazíamos serão sempre, a nós deixávamos. Pero depois quando vieram então eles a correr por nós, depois fecharam-nos e nós fechámos um serão aqui
unha casucha que hai aí diante, e viñeron eles tamén fixeronnos, ainda tocar máis a todo. E despois que fixeron, denunciaron, levarnos ao cuartel para pagar unha multa. Para unhas que eran compañeras nosas, sin non saber, e pagaron a multa e non quixeron saber. Pero nós fixemos saber de pagar, nós non pagamos nada. E depois viñamos todos no cuartel para arriba a cantar de alto. Canto máis assim, el rabión, mas nos cantábamos a tudo. A lúa malcriada, con rompe na vidraza dos cuartos de dormir, os bandos dos casais que namorais, que collen descuidados, fican a sorrir de madrugada, de lonxe o vi. Deixa a lúa malcriada e non olha para mí. Porque non fecha o tempo. Eu recordo, por exemplo, cando tiña na edade de 6 anos, pois recordo que pasei mal, que pasei moita fame, que estou sobrevivindo, que vivo hoxe, gracias a un xornal que ganaba a miña nai no campo. Se non, pois, tería morto. E cantas pesetas gañabades? Cantas pesetas Gañaba a tua nai? 2 rales? Gañaba 6 ras. Non sei se o ganaría, Gañaba 6 rales. Porque ia para as dos rodiños, eu creo que non ganaba esas cartas. Sí, creo que ganaban 6 ras, igual. Mais ou menos. Pero o asunto era crítico. O asunto era moi crítico. Despois sí que se empezou a mellorar un pouquinho a cousa, pero hasta a edad que tuve 14 anos, pasei moitísima fame. As orellas... Puñense blancas. E aqueles huesos dos tornocelos de pasar fame. Eu nací no ano 21, sí, recordo. Eu nací no 21 e fui incorporado a filas o 42. O 42 do ano 42. Foi cando eu fui para o servicio militar. O pan da ración, aquilo traía cordeles, traía cajalletas de rato. ¡Oh, de Dios! Sí. Era amarelo. Peneiraban nas panaderías o pan, conforme viña cos sacos, bajábanos dentro da... Non ría. No, non río que a veces, que é verdade. Bajábanos dentro das huchas, amasaban aquilo tudo, aqueles farrelos, aquelas cagalletas, aqueles cordeles. Os cordeles dos sacos, todo iso, ali, e despois viña mangados aquilo no pan, partías unha boliña de pan, que daban unhas boliñas redondiñas, e partíales así, e partían aqueles... E era amarillo, un pan amarelo. Un pan que os nas tiendas había unha fariña que se chamaba aljarroba. Entonces, nós, os rapaces, como tiñamos fame, e cando o tendeiro daba a espalda, era a aljarroba, non é que supera, pero como había fame, sabría algo dulce. Entón, botía la man e collía un pouco de aljarroba. Comías unha manada dela como se fora de azúcar. Ali entraba un carro de pan, pero despois, un sinvergüenza dun alcalde, da estación, aqueles pasaban o pan para dentro, repartían aí cousa de un par de dúcias de pan, éramos 200 ou 300 personas, e un par de barras de pan, e o resto marchaba para Ostraperla, para Xana, para Pedra, para a puta que os pariu a tudo. Entende? Aquilo era... Ai, ese alcalde como viva, o alcalde aquel era moi amigo dos ricos, non era dos pobres. Entende? Aquilo era un señor que estaba en Vigo, estaba como se vou dicir? Nos astilleros. Estaba bueno, que non me acordo agora. Hombre, a mí mataron un tío. Nun partido. Escapou para a casa dos pais. E ao escapar para a casa dos pais, isto foi xunto a un veciño pedirle unha máquina para afeitalo, para se afeitar. E os mesmos veciños foron dar parte á Guardia Civil. O pobre enganchárono
e levaron para aquelas voltas que hai alá na... Tu has de saber disso tamén, para aquelas voltas de Rondelo. E sen de facer xuicio, nin quen era, nin cousa nenhuma, pagaronlle 4 tiros a Guardia Civil, e pagoulle 4 tiros e quedou ali. Porque entón había recatés e falangistas deste que eran medios comunistas, e meteros a falangistas para salvar o pelico. Os veciños chamábanse, tiñan que ir facer guardia de noite, non sabes? Entonces, os que tiñan ideas de... chamaban rojos, que tiñan ideas que eran rojas, pois estaban vigilados polos outros, que estaban coa Guardia Civil, co clero, con eso todo, pois, os que non iban á misa, nin iso, eran comunistas, eses como os cuidaran en Janchas, se non mataban. E depois renciñas, se usted me quería mal a mí, marchaba lá a dar conhecimento de, mira, fulano dixo isto, se te veían buscar, rau. Entendes? Pero iso son todas as dictaduras. Iso son todas as dictaduras, en todas as nacións fan igual. Entendes? Quen son os matóns son os jefes. E o pequeno, pois apretan lugar como... Traballaba nos astilleros en Vigo e viñera... Estaba nun partido como hoxe un día aquí, un sindicato, unha cousa así. Sí. Un sindicato de obreros. Venga, andando. Pois sí. E viñera para aquí para a aldea porque pensaba que estaba a cousa mellor, pero aquí ao pescalo, pois mataron, non? Sin juzgalo, ni nada. Despois botaron ao río. Xa diñe firmar a nai como para ser afogado. Como que para ser afogado? Claro. Home, ya veo que facerse non tamén lle pasaba a ela igual. Pois sí. É unha tragedia, non é unha camarella de caciques e de sinvergüenzas. Pero iso son todas as dictaduras. Viña, por exemplo, o café de Portugal. Viña café, viña chapa. Para lá iba almendra, iba moitos produtos. Entonces, pescado. Había o pescado viña de lá para cá, Había guardias civiles que se deixaban sobornar, non sabes? A pescada é importante marchar. O sueldo deles tamén era pequeno. Pobre non é que quixeran tamén, porque eran guardias civiles, non que foran malos, nin moito menos, pero o sueldo tamén era pequeno daquelas, entonces a mellor se levaban, falaban co eles e por pasar unhas cargas desos, pois eles cobraban un tanto e vivía todo o mundo, non sabes? E despois chegaban ali adiante e quitaban... Sí, fomos algo, sí. Algo, moito. A carrechar de pullinos, de burros. Fomos algo, sí. Con caixas de 40 kilos e a 50 as costas desde o Pino Manso que se chamaban. Outros kilómetros, outros, pois é máis, na estación das Neves, por exemplo, se metían a cerquiña do río, entonces ali cargaban nos vagóns dos trens. Como que dicía que viña de Portugal, cargábase xa no vagón. Barcas. Barquichuelas pequenas, unhas patelas desas como veñen agora os un pouquinho máis... Os caiucos, Eran barcos de pesca, entonces dedicábanse os barcos de pesca, dedicábanse pola noite a transportar esa mercancía dun lado para o outro. Despois pasaba pan, un pan maravilloso de Portugal para acá. Andaban varias mulleres a frelo para acá. Viña a Guardia Civil, tiraban o pan a patada no cu e un marchaba e eles quedaban co pan. E co aceite. A Guardia Civil, ao tempo eran os carabineros, pero era toda para dúas veces que fui solo. Marchei para lá con unha carga de manises, viñan para cá con outra de café, chegaron a casa e tiveron que sacarme a roupa das costas, que eu non podía, de molladiño que estaba. E desde entón dixo, non, vale máis comer pan sola e mandar foder isto, que isto non é... Aquilo era como pullinos, avíos... E iba merluza para Portugal tamén, caixas de merluza. Eso sí que era malo, porque tiñas que levar un saco na cabeza, entón despois as caixas de merluza ás costas, e botaba un fedor e unha friase que
É mollada. É Molladas, mollada. claro. Viñes para casa a feder como un pulpo, igual. Eran merluza, Pero non había onde ganar nada, meu amigo. Había que, para levar unha caixa de merluza desas, tiñas que andar, ao mellor de andar ali, pois, como 3 kilómetros. E dabanche 12 pesetas daquela. Casi pagaban por 12 pesetas como... Por transportar a caixa. Iso non lle dijo aquí, iso está bien, Eran 4 pesos, coño. Eran 4 pesos. Bueno, primeiro... Eran 4 pesos. Pero a primeira eran 12 pesetas, entón non foi o mar Manolo Despois Santiño. eran 4 pesos para lá, 4 pesos para cá. Sí, porque despois subiu, foi subindo, porque eso, o contrabando aquí, pois... Se vou dicir, debeu durar polo menos 20 anos. Durou moitísimos anos. Durou máis porque nós ainda desde que casamos ainda andamos no contrabando, 20 anos durou, ben, entonces, pois, claro, iba subindo a vida, pois iban pagando. Nunha volta, trouxe un veciño meu, trouxe un saco de café á casa. E outro era outro, foi cando me sacaron a cosa. E despois lo ven a casa, e lo veno á funeraria, e lo veno no carro, e ao carro e os bois, e botei unha pouca de palla por riba aos sacos. Chego á casa do Lara, encontrome coa Guardia Civil, e eu botei máis sobeades, e eu vai... Ala vai o carro e os bois e tudo. Naquel momento se me meten un ferro no cu e rodou. Corto porque marchaba o carro e os bois e a multa. Eu seguín para diante sempre, a Guardia Civil non me fixo caso, eu ia a sobiar, e seguín, e eu a ver se chaman, que estaba con un ollo adiante e outro atrás para ver se chamaba a Guardia Civil. A Guardia Civil non me fixo caso, eu lo veno e dixen, non, non nos pillan aquí máis. Fora, que tome polo cu isto, que isto é unha mierda. Pero moita xente fixo carta con isto. Algúns fixeron diñeiro e outros morreron, arrebentados. Bueno, matáronos. Outros de tundas da Guardia Civil, dos carabineros. E despois dicíanlle os carabineros dicíanlle aos fulanos, como dixeron o Manolo dos Pías, dice, que queres como che de as hostias, sentado ou de rodillas. Ainda arriba debiren de cobrar os cartos que pasaban para Portugal, porque a Guardia Civil cobraba polos pases, tanto a caixa. Entendes? E despois de cobrar, viñan ainda arriba a patada na xente que andaba a carrexar. E ten unha vergüenza. Era unha sinvergüencería que... Válgame Dios, válgame. Eu na nosa casa, cando éramos, non pasamos fame. Non pasamos fame porque... Porque tiñas capital, tiñas unhas veigas, pero o que non tiña, como non tiña miña nai, que non tiña nada... Os meus hermanos traballaron nunha tilleira. A tilleira para teledrillo, a tella, tudo iso. Entonces, pois, ganabas un peso. Pero había casas que non ganaba nada porque non había xornal, porque os dueños do capital estaban... sobraballe xente. Sobraballe xente para... E moita xente fixo burro a traballar para aqueles sinvergüenzas e ainda en riba maltratados. Quen sacou isto adelante? Sí, quen sacou España aquí adelante, a que non se pasara moito fame. Foi un general que había en Francia que se chamaba de Gaulle. Eso logo a xente para, conforme veñen agora... Tamén alá pasaban as negras, Bueno, pasaban porque sin documentación moito tempo, conforme veñen agora estes que veñen aquí para España, e vámonos de aquí para lá, eu non fun, pero daqui fui xente así. Chegaban a Francia... Para Francia, Suiza, Alemania... que traballar no campo, a vivir, se facía falta nos coches vellos, facer de comer, non ir a un bar, nin ir a nada, para poder aforrar unha peseta, porque o cambio favorecíalle, comprendes?
Entonces eles alá non gastando aforraban, e aquí o cambio favorecelle. E que pasa que aquí a España pois conviñalle tamén, porque a divisa daba moitos cartos aquí. Entonces, dende ali, dende que o general de Gaulle levou xente para Francia, foi cando se empezou a vivir un pouco aquí ben en España, coa migración. Ahora, a migración trouxe moita ruína, porque hoxe en día xente de miña edad foron para Francia daquelas, e agora os fillos casaronse alá e unha cousa toda, e agora os pais non poden vivir, fixeran un vivir aquí en unha casa, e non poden vivir. Chámase Lino. Y esto, José. José. ¿Y los apellidos puede decirme? No, será mellor que non. No, bueno. Vale. Pues muchas gracias. ¿Y usted cómo se llama? Eu chamo Antonia. Antonio. Toñita. Na Baiona, era o hotel de La Palma. E se hospedava, chegou a ser hospedar-se lá o presidente nosso português, nesse hotel. Era um grande hotel. Veio a guerra, ficou sem nada. Se llamaba Pepita. Josefa, pero más conocida por Pepita. Coitadinha. Ela foi a Madrid porque él estaba condenado a muerte y se arrodilló perante Franco para que no le matara el marido. Después él murió aquí en... Até tinha um filho, atravessar o rio em Monção, também lhe mataram, um tiro, mataram o filho. Ficou sem filho nosso, que ia com a carga às costas, de sabão, e a carga era grande, pesada, e escaparam, fugiram com as abelhas, foi ao fundo do rio. Después de la guerra hubo las persecuciones, ¿no? Donde los franquistas perseguían a los que eran comunistas, ¿no? Sí. Y entonces ellos atravesaban y venían por aquí y se escondían. Se escondían en las casas, se escondían, bueno, donde podían parar. Porque... ¿Y venían aquí a buscarlos? Ah, se soubesse onde ele estava, vinham buscar. Venían a buscarlos, sí. Vinham buscar, sim senhor. Para fuzilarem, para matar. Y eso fue lo terrible de la guerra civil de España, fue la venganza. Después, al final, ¿no? Cuando ya los franquistas habían ganado, después la persecución a los... Y ellos vinieron para acá muchos, ahí. Y no fue ahí no peso, ahí no oceano que se hospedaron muchos ahí. Isso não sei, sei que andava cá um rapaz fugido, ali aqui mesmo, Darbo, que era sobrinho, primo do tio Américo, chamava-se Elisolino, e teve que escapar. E andou aqui fugido, escondido muito tempo. Os pais viviam lá, mas o rapaz teve que fugir, senão mataram. Havia várias coisas. Entre elas, como digo, era sabão, azeite, café, que era um dos principais coisas, era o café. Se pasaba el café de aquí para allá, ¿no? Cá para lá. E sabão, barras de sabão. E várias coisas. Era o azeite. De lá era azeite. Café lá não tinha. Ia de cá para lá. No, y traíamos cigarro. Eu desse cigarro como não fumava. Mas havia contratado de tudo. O que havia lá mais barato. No se vivía bien porque Salazar tenía un compromiso de mandarle todo lo que podían a Franco, ayudar a Franco, ¿no? O sea que los dos la política era la misma, eran amiguitos y compartían la misma política, eran dictadores, ¿no? Entonces este de aquí ayudaba a Franco con comida y con otras cosas, ¿no? Entonces le quitaba a los portugueses la comida para mandársela a su amigo allá. ¿No fue?
Havia uma união entre eles, os dois presidentes. Quem sofria era o povo. Sim. Yo cuando íbamos a la escuela, Ficava a gente cuando era ni chiquilla, que fue el primer día de la guerra, el 20 de julio a media mañana, ese día íbamos a la escuela y enseguida, al llegar a Pereiro, dijeron, no se puede pasar, que están los falangistas en Pereiro. E eu, ¿por qué? Porque non se podía, maestra, xa non abría a porta siquiera. Vime para casa, claro. E despois chegaremos a xa foi cando xa a xente empezou a dicir que había na guerra na Porta do Sul que mataron ao capitán Carreró, que non mires que ese é o primeiro que mataron aquí en Vigo, foi o primeiro home que mataron, que iba a buscar peixes a tarde ou así, tiña que ir por detrás da fábrica de saco. Eu traballaba na fábrica de algo. Entón a mañá levaba os cartos e iba despois á fábrica, a Ribeira a buscar un bonito, que só había bonitos. Sardiñas a 3 perras o kilo, a 3 perras o cento, e xoubas, bonitos, a novadales cada bonito. Dúas con 25, 2 pesetes con 25. Mira, Lola, se sintedes os avións, escondedevos nun sitio que ten un A e un H. Sentíamos os avións, como íbamos por baixo, que despois se puxeron un hospital ali, ao lado adiante das Carmelitas, puxeron ali o hospital de, mortos, que lastimaban, porque nin todos mataron, algúns escaparon, a Amparo Borja estuvo 5 anos presa, 5 anos por menos presa, como chaman, no outro sitio que hai aí. Eso, en la isla de San Simón estuvo Amparo 5 años presa, porque decía la gente que tenía hombres que eran de Beade, muchos murieron porque fueron a casa y ya los cogieron, porque a mi padre también le revisaban varias veces la casa, pero a mi padre no le encontraron nada, porque mi padre hablaba, pero no tenía nada de sociedades de esas. Y entonces, ella, como tenía taberna, claro, venían a la taberna de ella, porque ella también estaba viuda, y ya sabes que los hombres van a donde ya... Y entonces, ella empezó a guardarlos allí. Entonces, fue cuando empezaron a buscar a esa gente, y algunos los mataron, otros aún viven, y otros ya murieron. Pero por ellos no es que Pereiro, detrás del cementerio, nosotros íbamos para abajo y decían, en Pereiro mataron tantos hombres na Xaneta. E nós íbamos a mirar, pero as policías, os guardias que sabían, falangistas, pero por montes, non te piensas que había 2, ni 4, ni 6, xa non nos dejaban pasar para lá, pero íbamos porque os homens poñíanos así todos a fila, enseguida con un couso, xa íbamos a matar todos. Enseguida levábamos para Pereiro, aquela esquina que hai que fai coa do porteiro, ali había, botábanos así como estaban vestidos, e botaban. E viña a xente, claro, a familia dixen, ai, Dios mío, mataron, e claro, había a mirarlos, xa non miraban, non sabían se eran eles, moita xente non sabía se os mataban, se estaban presos, se como era conto, porque claro, tirábanos ali sin encaixas así nada, e non sei se agora os levantarían ese sitio aí, desde logo agora non, pero despois, entonces, empezaron a matar de noite, collente pola carretera, e xa non contar ir para casa, porque o Parque de Castrelos era como unha inspección de policía. Había moitos falangistas, moitos policías, guardias de asalto, no quiero trabajar porque me canso, 60 duros de año, una pistola e unha porrita bien castigadora. Entón os rapaces querían ser guardias de asalto, e facían falta moi altos os guardias de asalto. Claro, os rapaces tiñan que ir a traballar porque que comíamos. Non había pan, non había de... Bueno, hasta 40 ainda menos mal, ainda se foi comendo algo, pero despois do 40, desde o 40 ao 49, foi unha fame negra. Había que arrancar do pan, eu estaba embarazada de tua abuela. Entón, despois de que me dixen ya do pan que estaba embarazada, dixo, pois, non espere cola usted.
Pero un bollo me daban, tiña que ir a 4 ou 5 panaderías. Porque o difunto de meu pai era vello, a miña nai, eu tamén tiña que comprar para ese mes para min. Porque se traía 3 bolos, daba un a eles e 2 para nós. O difunto de meu sogra tamén traballaba nun hotel. Estaba nun hotel. E traía a roupa para lavar, eu ia sudar a lavar a roupa, porque despois dábame, ela no hotel dábame moito pan. Mira como que era a vida de antes, a fame que pasábamos. Había unha fame negra. Despois, cando o teu abuelo xa viu, non viu para Vigo, ainda foi para a Coruña, que despois dábanos 1 litro de aceite cada mes, 1 kilo de arroz e outro de azúcar. Eu repartía entre miña sogra e meus pais e para nós. Repartía, porque claro, non había para comer, non había nada, iso non se podía comprar, había que ir ao Extraperlo a Portugal. E cando viña un barco a Vigo, cando traballaba no almacén de bacalao, pois unha señora iba ali a venderle ao jefe, e a nós tamén nos ofrecía. Eu cando me casei non estrenei nada, fun coa roupa que... Só estrenei un traxe de chaqueta que me comprou o teu abuelo, que a combinación era a roupa que tiña eu de comprar aos extraperlistas. A mí non había onde comprar tampouco, non había nada. Entón, foi cando empezaron a mí mataron un primo aí en Samil, porque viña borracho, pero facían cada cousa, mataron, tiraron con el na borda da acera, e cortaron as súas partes e meteron na boca. E os dedos, cortaron os dedos por aquí e meteron na boca. E claro, como faltaba, eles morrían moita xente do pulmón, coa fame, porque había moita fame. Entón, se faltaba na casa, dixo a difunta da miña tía, dixo a miña nai. Eu non sei, o José non viu, e vai o difunto do meu pai, e dixo eu, e lle preguntar eu, porque eu tiña moita amistad cos Juárez, porque eu era alta, era así moi tiempo con eles tamén, e eles comigo. E lle preguntei, e dixo, sí, ese venía borracho e lo llevaron a Samil, ya non lo trajeron a Castelo. Lo mataron allí, porque despois foron a buscalo, pero non nos lo dejan coller. A xente das familias iba a buscalos, pero sabían contar que decía, al día siguiente llegan sus amadas, todas enlutadas, pero non lo dejan porque están de guardia nuestros patriotas, e por mesar da Plaza de Portugal, tamén lo dan preso. Pero eu, como era así moi... Pois, dixelle, chamabanlle, un chamabanlle Alfonso, outro chamabanlle San Miguel. E dixelle, oye, San Miguel, llevaste un chico que, un chaval, porque era un chaval, meu irmán, eu era moito máis bella que eles, que eu era máis bella, meu irmán Pepe, máis bella despois eu. Entón, llevaste a meu hermano, onde le tenéis? E dixo, tu hermano? Dixo, sí. En la Plaza de Portugal, que estaba meando en los jardines, y dijo, ay, sí, aquel chaval, cabrón, le dijimos que no hiciera eso allí, y lo hizo. Y lo llevamos al parque, y dice, ay, Dios mío, es mi hermano, hombre, a ver si me lo soltáis. Pues ven hasta allí, a ver, es soltarlo. Después otro día miraron a mi hermano Pepe, también la peluquería de Ismael, peluquería ao lado do casino obrero, había a de que tiña comercio, o home da que tiña comercio de Cándida, Loureiro. E tamén lle dixen moitísimo. Pola Porta do Sul xa non podía ir, porque como houbera estas mortes, despois alá en Policarpo Sanz tamén houbera, 2 días ou 3, en Vigo só foi 2 días ou 3, Despois, matar moita xente, seguida, sí, mataron, xa había moitos cantarios, falangistas, bueno, os falangistas eran os Arriba España, nadie, non dicían Viva España, Arriba España. Arriba España, Arriba España, Arriba España, hasta morir. E gritando, Arriba España, entraremos, así, pero, xa dixo, eu, na guerra de todo, claro, aquí, moitas cousas, desas de por aquí, pero claro, meu irmán foi a guerra, pero a guerra a todas as guerras. A todo, meu irmán estuvo, pois todo durante toda a guerra. É que todo 38, e só colleu o primeiro da guerra, porque ele era do 36, ele era como a min, un ano máis velho que a min.
E tiña que ir no ano seguinte ou así, porque cando cumplira 20, era cando se cumplía 21 anos. Pero vir a guerra, xa chamaron a todos. Na casa de teu abuelo, colleron os dous irmáns, na guerra. Meu irmán, o máis vello, era así un pouco, foi a toda a guerra, todo o tempo de guerra, hasta que quedou no frente de Teruel, quedou sin un mollo. Foi cando lle deron un tiro no mollo, e quedou sin mollo. Pero ainda tuvo que ir para a Coruña, hasta que non o deron ainda útil para servicios auxiliares. Deron, despois de que levaba ese tempo na Coruña, despois de falamos cun irmán do señor Avelino, que estaba ali na cárcel, dali, ali, nun sitio onde había presos. Entonces deron yo para servicios auxiliares, pois entón xa viu para casa. Pero casa, despois deron, sí que despois bajaron. Pero el correu moito porque, claro, el xa escolleu non ali a guerra. Había 6 meses que estaba ali, e para máis en Bilbao, que estaban en Vitoria. Mi cuñada, la que murió, la mujer la suegra de mi hermano, iba a la Farrapada, trabajaba en la fábrica de Portané, y después de noche iba a la Farrapada y traía para vender. Y le vendía a mis tías, le vendía sábanas y ropa porque no había donde comprar nada, aquí no había nada donde comprar nada, no había nada en los comercios ni nada. Y entonces iba aos comercios, iba lá e as noites viña por as miñas tías, non é? Que cando morreu a difunta de miña tía, a última que morreu, era que dixía, era moi boa persona, era moi pajadeira, eu con moito lle vendí, claro, tiña 6 ou 7 fillos, e vendía a pouco a pouco, iba así, pouco a pouco. Nós non, porque nós, como meu pai era sastre, traían xabón, e na tarde falou aí unha que estuvo presa por unha barra de xabón, que estuvo presa por unha barra de xabón, que dixo, eu andaba a vender, e ten 106 anos, e dicía, eu fun a Estraperla a Portugal, e Portugal traíase xabón e roupa de todas as clases, trapos, sábanas, pero sábanas, bueno, sábanas pequeniñas non había nada antes, daquela non había nada que comprar, xa che digo, se querías comer un bocadillo non había onde comprar bocadillo, non era como agora. Nin como eu, cando vi o teu, ai Dios mío, cando nos casamos unha fama negra. Cantas veces eu comía o caldo xa, antes daballe de cenar a nena, que era peruca, e dixeme, viña teu abuelo, xa cenaxe? Sí, xa te salía cena, xa cenaxe. Porque ele facía traballos así, nos daban, e traían 100 gramos de azúcar, 100 gramos de arroz, para cada uno de casa, ¿no? Nosotros éramos 7, aceite, poquito también, un cuarto de litro, a lo mejor, para 4, para 5. Mucha hambre, había mucha hambre, porque despois morría moita xente, e claro, a xente tamén chegaba, porque se os lastimaban, estaban no hospital, chegaba xente ao hospital, era como se non chegara nadie, porque non nos dejaban mirar. Como iban dejar mirar se tiñan naquelas cousas tan grandes, tan grande, unha fosa tan grande como este couso. Estaba aberta e tiña unha tapa de lata, tapada, digamos, de lata. Estaba tapada e non podía nada, non podía, xa había un guardia loitería ali a mirar, non se podía entrar ali no cementerio, E cando mataban a alguén, nós íbamos ao cementerio a mirar como facían, pero non facían os falangistas, non facían máis que a correrte. Os falangistas eran malos como ainda peores. El 20 de julio a media mañana na ciudad de Vigo, el fascismo salta. A bombo y platillo la guerra anunciada y a la voz de fuego dispara metralla. Donde el carrero, vestidos de saco. ¿Sí? Saco pero de yute. Ya. Saco de yute, non sacos dos blancos. No, ya. Dos blancos. Despois jalábamos para as sábenas. Nós gastábamos, porque daquela eu xa non. Entón gastábamos, comprábamos sacos de azúcar, 2 perras ou un ralo así, e comprábamos 3 ou 4 e facíamos vestidos e saias. Eu tiña un traxe de chaqueta moi bonito, tiña un traxe de chaqueta que me compraba junto ao meu pai a tela, e rompino por aquí, pero claro, eu quería ir ao baile como a xente, quería ir de paseo.
Claro. E rompiron por aquí a chaqueta, pero non me podían comprar outra. E botaron unhas poderes así, e tiñen as submarinas, calza. Nós xivemos a fábrica en Zocas. Eu nunca gastei uns zapatos de goma para ir á fábrica, nin para ir á fábrica, despois, cando fun a de Evaristo, sí. E íbamos en Zocas cando chovía. Vamos cansadas que chegabas alá cansada, coia, porque en Zocas, as Zocas pesan moito. E despois eu tiña unhas zapatillas blancas. E todos os días de Dios, levabas hasta a fábrica. E antes na fábrica, se miraba que me tiñan algo manchado, lavabas, e como eu traballaba no taller, e había as máquinas de facer as latas, e puñen ali as zapatillas, e esa me secaban. E a noite chegaban moitas veces ás 2 da mañá e ás 3 de velar, porque cando velaban as da fábrica tíamos que velar todas. E iba ali ao Regueiro do Carballo e da mamá comigo, lavaba o vestido, despois encendía unha lumarada na cociña, na lareira, e ali puña unha silla. E puña o vestido da mañá estaba seco. E así, túa muller Farruco, hecho unha complementeira, co rabo dunha sardiña, como hecho unha volanteira. E vai de broma, nena, a noite toda, e vai de broma. Viñemos de noite. Que campana es aquella que toca tan dolorido? Es la campana del cielo que toca porque te olvido. Anda, rabea, Pedro, se non te estará co chupa no dedo, rabea, Pedro. Por que había que entretener o tempo? Naquella ventana hai luz, allí se están acostando, allí estás bien de mi vida, e yo por aquí penando. Cantábamos todos os cantares que sabía, eu sabía cantares, eu aprendía todo. Mira que miña nai daba cada tunda, a mí pegábame con todo, porque a mí chegaba de traballar, e a mellor había un vello, antes en Vigo, había homes a vender coplas, cejos, e vendían coplas, e eu xa compraba unha. Cando vir unha pedra, unha copla, eu xa chegar a casa, no outro día xa sabía. Eu despois cantaba todos os días, eu defunto teu abuelo sei que sabía cantigas. E claro, agora que o defunto teu abuelo cantaba... Cantares de... O abuelo sabía moitos de tangos. Os tangos cantabas que bueno. Pero os que máis mérito teñen cando íbamos así, eran eses cantares cando viñamos de traballar, porque naquella ventana hai luz, aí se están acostando, e se están vendo mi vida, e eu por aquí panando. Claro. Miña nai dixome, o meu amor dixo monte que me había de vir hoxe. Aunque ben ainda non tarda, cada yo camiño longe. Se queres que vai e veña de noite polo lado, anda a prender a cadela que non fai escaladar. Eu tengo un novio que es un chulo, es un gitano, todos los días lo veo con la gorrita en la mano. Porque antes non había, nós antes xa éramos mozas de 17 anos e así, e na Fonte Albitre xulgábamos a galopar, había moita fábrica, moita xente nas fábricas. A xente de noite, de día, xente traballaba hasta as horas da mañá, hasta as horas da noite, xente, moita sardiña, hasta traíamos nós as sardiñas, despois que lle viñan o medio cabalas e así, na fábrica dábanos para, ti estabas a cortar as sardiñas, atopabas, traías, que eran cousas que non se podían antes, agora faise todo de conservas. Na rubia dicen que tienen veneno, aunque tengan su limaxa, e xa andaban para Portugal, para onde podían. Os que escapaban, non iban coller un barco, porque estaban todos muelles ocupados de policías, guardias, de todo. Non se podía ir pola calle, non se podía ir a Vigo de día, non había unha festa, non podía vela. Porque, así, os falangistas, ainda peor, moito peor os falangistas que os guardias, os guardias de asalto, foi cando vieron os guardias de asalto, que eran malos como as chispas mesmo. Non se paraba un por escalle, non se podía parar. Pero nós, cando tíamos a tenda hasta, facíamos moitas festas a noite, con Marina e Vítor, cantábamos e todo, facíamos
sempre cando tiñamos algún, facíamos en cena, porque como era cousa de que non, claro, era familiar, entón despois cantábamos, bueno, cantaba, a mí gustaba sempre cantar, moitos cantares. Eu a misa, porque eu iba a misa todos os domingos, de raparija, claro, de chavala, de maior, sabe, de raparija, assim, despois de casarme, non, hasta que morreu meu pai, pero eu de raparija fui a catequesis, todo. Eu cantaba na iglesia, a mí me encantaban os cantares da iglesia. Sí. Aprendía, pa diante, eu todo. O sea, bueno, pero claro, tantos anos, xa te digo que ganas estou sola, si que me acordo. Críate, vaite criando, rosa branca do xardín. Críate, vaite criando, rosa branca do xardín. Críate, vaite criando, que te crías para min. Críate, vaite criando, que te crías para min. Críate, vaite criando, que te crías para mí. Fía, fía, fía na roca, fía, fía, vai mazaroca, fía, fía, fía na roca, ai la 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 la. Fía, fía, fía na roca, ai la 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 la. A muller que cala viña e non di mal de ninguén. A muller que cala viña e non di mal de ninguén. Canto máis baixiño mira, cantos máis amores ten. Canto máis baixiño mira, cantos máis amores ten. Canto máis baixiño mira, cantos máis amores ten. Fía, fía, fía na roca, fía, fía, vai mazaroca, fía, fía, fía na roca, ai la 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 la. Fía, fía, fía na roca, ai la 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 la. Fía, fía, fía na roca, fía, fía, vai mazaroca, fía, fía, fía na roca, ai la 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 la. Fía, fía, fía na roca, ai la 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 la. Muchísimas gracias.